Técnicos da Deputación de Pontevedra e do Concello de Vilanova declararán o luns no Xulgado Contencioso Administrativo de Pontevedra. Farano para dar conta do rexeitamento do proxecto para a construción dunha piscina no marco do Plan de Proxectos Singulares da Administración Provincial. Van a declarar tanto los técnicos de Diputación como los técnicos del Ayuntamiento y se aportan las pruebas de que arbitrariamente se nos negó la subvención para hacer la piscina municipal, ¿no? Como sucedera coa polémica pola paralización das obras da estrada de Baión, o Concello de Vilanova demandou á Deputación. O ente provincial argumenta que o proxecto foi presentado fóra de prazo, algo que negan dende o Concello. A nosotros no nos gusta judicializar el tema. Sabéis que, de hecho, llegamos a un acuerdo en el tema del auditorio para no ir al juzgado cuando quedó paralizado. Pero si no hay forma de acuerdo, no podemos dejar de defender los intereses de los vecinos de Vilanova. Es a nosotros dejarnos en el dinero, pues porque aquí se vota otro color político distinto. Eso es una cacicada de, ya digo, de ancianos, de la época en que Abel Caballero era joven, que ya hace muchos años. Para o rexedor vilanovés, esta xestión é un exemplo da política que se está a levar a cabo dende a Deputación. Ya no es un órgano no administrativo, no es una administración, es un órgano político gobernado por el Ayuntamiento de Vigo, por el anciano Abel Caballero, y su chacha para todo, que es Carmela Silva, ¿no? Pola contra, Durán agradeceu a lealdade coa que está a xestionar o goberno provincial os traballos no Auditorio do Esteiro, tras superar os desencontros iniciais. Na actualidade as obras están paralizadas pola falta de materiais. O Concello xa solicitou unha reunión para avaliar a situación na que se atopan os traballos.